tele. Neno, apaga a tele. Apaga a tele, Estás tonto. A través da imprenta, pois como xe está sendo internet noutra medida para moitos movimentos sociais, para que novas clases sociais e novas nacións no sentido de afirmación institucional como Galiza, non digo novas de recén nacidas, se fagan valer neste escenario. Entón, eu cando estudaba os primeiros pasos da prensa galega, que son os pasos, sabedes, sobre todo da guerra contra o francés e das tendencias políticas que se organizan, afrancesados, liberais, conservadores, pero sobre todo a prensa da década dos 40, que é a primeira xeración de galeguistas, non propiamente dito, pois vía quizá certos paralelismos co noso pasado máis cercano. Que quero dicir? Eu acórdome que cando comezábamos a militar nas estruturas diversas a mediados dos 90, que foi onte, pero que parece que foi hai 100 anos, un gran problema que tiña un nacionalista neste país era a incomunicación, que dicir, se non era dunha zona urbana, era dunha vila, que era o máis probable que fose, dunha vila ou dunha aldea. O primeiro problema co que se enfrentaba era coñecer os seus semellantes, non? E para coñecer os seus semellantes, digo, porque isto foi o meu caso, non? Incluso sendo de Santiago, tiña que escribir unha carta, mandala a un apartado de correos, ver que lle contestaran, podían pasar entre 3 semanas e un mes e encontrarse cos seus compañeiros que nin tan siquiera coñecía a través dunha letra impresa. Cal era o vehículo de unificación e de cohesión de posta en común desta xente, sobre todo da xuventude que se movía? Pois era un voceiro, non? Era un voceiro, na miña época, máis que un voceiro, un xornal antecesor do Novas da Galiza, que era a Gralla, non? E no século XIX, cando as comunicacións ainda estaban moito menos desenvolvidas que no noso tempo, e non existían os medios de comunicación, o boletín informativo, o boletín militante, era a ferramenta que tiñan estes pequenos grupos para empezar, para coñecerse. E unha vez que se coñecían, para poñerse a andar. Por iso, sabedes que o protagonismo da Revolución de 1846 o levaron os militares, que son os que puxeron a carne no asador, son os que acabaron pagando cabide, fusilados en Carral, pero o fermento revolucionario e galeguista foi un fermento mediático, non? Pois alrededor de varios cabezallos que se desenvolvían na Universidade de Santiago e que xuntaron a primeira xeración galeguista da historia, digamos. O certo é que ao que é a prensa galega no sentido militante, no sentido belixerante, é unha prensa feita, polo que nun sentido moi amplo se chama intelectualidade, non? Xente ligada ás letras e normalmente con oficios relacionados co traballo non manual, pero topamos as profesións máis diversas e pareceme a min que até a transición que vai comentar o compañeiro, até a reforma política de finais dos 70, non vemos os xornalistas en primeiro plano da realidade mediática galega, non? E nestes tempos, de maneira para mí moi tramposa, intentas establecer filiacións entre o que é esta tradición galeguista que hoxe domina, non? Do galeguismo conciliador, autonomista, por riba das fracturas partidarias, este piñeirismo que foi o que finalmente triunfou, non? Despois de 40 anos en Galiza, e inténtase remarcar o parentesco cos seus antecesores. E si é certo que hai antecesores ideolóxicos, non? No sentido de xente que non era de posicións socialmente avanzadas, xente que era fundamentalmente do gremio intelectual, xente que tiña aversión á clase obreira. Aqueles eran militantes da causa galega, ainda que fosen militantes dunha perspectiva conservadora e timorata, pero eran militantes. Hoxe son funcionarios, traballadores como din eles da industria cultural, etc. Pero que a industria cultural na Galiza dos anos 30 non existía, non? Directamente era o taller que tiña Ángel Casal, como sabedes, na zona bella de Compostela. Isto é o que pasa nos 30, e hai unha tendencia que para min é moi interesante, que esta prensa doutrinaria, en eses 5 anos de hiperactividade política, se vai enriquecendo e se vai diversificando. Sabedes, que existe a nosa terra como cabezallo principal, pero que tamén existe a Fouce en Bos Aires, que lle sigue a distancia, pero unha distancia relativamente corta. Nace o Guieiro, que é o voceiro da Federación de Mocidades Nacionalistas, que se empapa de tendencias novas. Hai experimentos interesantes tamén, máis dificilmente clasificables, como SER, Semanario Gallego de Izquierdas. Digamos, experimentacións ideolóxicas que seguramente daría moito de sí, como se di sempre, pero non é un tópico, se non sobreviñese 1936, que fai que todo se conxele, que moitas desas experiencias caian no esquecimento. O meu xuízo, intentando un pouco valernos da historia, que cambiou nestes últimos 30 anos
a respeito das concepcións de nacionalismo, militancia, prensa, comunicación, etc. Cambiou casi todo, penso eu. E cambiou casi todo, digamos, o país de hoxe ten pouquísimo que ver co daquela, aínda que parte dos actores estexan vivos aínda. E digamos que a linguaxe non foi suficientemente áxil para traducir, para actualizar os termos. Entón intentamos describir unha realidade nova co linguaxe de onte. Entón falamos de prensa nacionalista, non? Como se estuviéramos no ano 78, e comparamos, poñemos se cadra ao lado a nosa terra con Novas da Galiza, cando realmente non teñen nada que ver. Teñen que ver en que, bueno, teñen un marco organizativo galego que están escritos no mesmo idioma. Fora diso, nada os vincula. Sin embargo, están vinculadas polo nome e, bueno, están vinculadas por un parentesco, digamos, xa casi xenético entre, pois, parte dos seus protagonistas, non? Quer dizer que no nacionalismo, no que chamamos nacionalismo, que atinxe realidades, xa digo, contraditorias, pois nos coñecemos todos. Penso que hai que facer un esforzo por actualizar a linguaxe e por situar o proxecto de Novas da Galiza no que realmente é. Entón, si queremos continuar esa tradición de prensa militante que nace no século XIX, que se desenvolve aquí, sobre todo nos anos 30, eu penso que temos que deslindar o que son proxectos voluntarios e proxectos militantes, como Novas ou como outros que poidan florecer, do que son proxectos empresariais que eles chaman en clave de país ou proxectos empresariais nacionalistas. Digo isto para crear polémica deliberadamente, porque dase o paradoxo de que hoxe casi nos alimentamos máis e casi dependemos máis de medios empresariais que de medios voluntarios. Bueno, por unha razón evidente, porque os medios voluntarios, nunha situación de crise e de decadencia dos movimentos sociais na que nos achamos, pois terían dificilísimo cubrir o abano mediático que cubren os medios empresariais. Hai outra crise que me parece importante mentar dentro do que é o espazo dos que nos movemos, digamos, a contracorrentes, que é a crise da prensa de partido. A nosa terra dos 30 era o boletín do Partido Galeguista. A imensa maioría da prensa política até moi pouco tempo era prensa de partido. Pois pensade no Avante en Portugal, que ainda sobrevive, todos os diarios que tiñan os partidos comunistas en Europa. E, digamos, esta nova fase da loita social e da loita política no noso contorno está perfilando dunha maneira moi distinta este tipo de xornal. Hoxe é prácticamente indefendible, non iría a ninguna parte, nin en Galiza, nin penso que en ningún país cercano a nós, unha prensa militante que fose unha prensa de siglo de partido, non? E parte da crise, non toda, cuidado, pero eu creo que parte da crise que viviu a nosa terra original, digo, a nosa terra que nace nos 70, ven de aí. Nos líamos, cando tiñamos 15 anos, líamos a nosa terra porque non había outra cousa, e informámonos do nacionalismo pola nosa terra, tampouco existía internet, pero éramos conscientes que, inda que se chamara a nosa terra Semanario Galego, era prensa de partido, no peor sentido da palabra. Era unha prensa que, bueno, dictaba o que era políticamente correcto e incorrecto en función dos intereses dunha determinada sigla, non? E excluía moitísima xente. Na transición estamos falando dunha intentos de crear medios nacionalistas de masas, cousa que antes non sei se en algún momento se pode falar, máis que de algún intento. Vénseme a cabeza o Galicia, o Xornal Galicia nos anos 20 en Vigo, que non era prensa esencialmente nacionalista, pero no que sí persoeiros ou políticos ou intelectuais de nacionalismo sí podían estar dentro. Pero na transición púncense os primeiros intentos de crear medios de masas, medios dirixidos a unha masa social do nacionalismo que era ampla, seguramente case tan ampla como pode ser hoxe en día. O nacionalismo galego na transición, malia non acadar ningún tipo de representación parlamentaria nas eleccións do 77, 79, é unha representación moi exigua nas primeiras autonómicas. En conxunto chegaba ao 15% dos votos. Os 25 de xullo enchía a Quintana moito máis do que poden encher hoxe, en certas movilizacións moi concretas eran masivas. Por tanto, si había unha masa social sobre a que se podía construir medios de comunicación dos que finalmente só puderon chegar a verse dous, que, bueno, penso que é importante pararse neles porque pola súa significación. Un deles é, evidentemente, a nosa terra, que nace no 77, en decembro.
e que continúa. Evidentemente, é o máis destacado do que se pode falar. Outro é Teima. Teima é previo, non chegou a asistir máis que non chegou a un ano de existencia por unha serie de obstáculos, pero é un medio que evidentemente tivo unha gran importancia, sobre todo pola súa calidade, tanto a nivel do xornalismo que facía, xornalismo de investigación, como a súa forma de traballo, que era equiparable, os seus estándares tamén estéticos e de calidade equiparables ao das revistas políticas que podía haber no seu tempo noutros lugares do Estado e en outros países. O caso da Nosa Terra bueno, foi un éxito e segue ser un éxito a súa existencia, pero tamén un pequeno fracaso. A Nosa Terra, na cabeza dos seus creadores, sempre estivo a curto, medio ou longo prazo convertirse nun xornal diario, cousa que non se pudo producir. Nace no 77, nun momento no que en Euskadi nace Egin, en Cataluña nace Abui, no que noutros lugares do Estado tamén se produce unha reconstrucción de toda a estrutura mediática. En algún caso podemos entendelo como unha ruptura coa estrutura mediática do franquismo. E aquí, pois, digamos que houve unha reforma, non? Igual que na política. Digo porque, por exemplo, en Euskadi ou Cataluña sí que os xornais máis importantes durante a ditadura e mesmo previos á ditadura, agora xa non os recordamos, porque moitos desapareceron, en Cataluña, en cambio, para sustituílos nace El Periódico, nace Abui, en Euskadi nace Egin, nace Deia, e desaparecen gran parte das cabeceiras máis importantes nas décadas previas. E as que non desaparecen é porque realmente fan un lavado de cara tamén ideolóxico moi importante. A vanguardia, evidentemente, non é a vanguardia que había no franquismo, e El Correo en Euskadi tamén fai unha renovación interesada, pero moi efectiva. En Galicia non pasa nada diso. En Galicia non desaparece máis cabeceira que El Pueblo Gallego, porque era un xornal do propiedade do Estado. No momento en que se desfai toda a estrutura de medios do Estado, pois aparece e mantense o resto das cabeceiras. Claro, ao manterse o resto das cabeceiras, tampouco hai espazo ou hai menos espazo para o nacemento de novos medios que podían ir dirixidos a esa masa do nacionalismo ou nun sentido máis amplo, pois un público galeguista, progresista, como se pudese chamar. As razóns da permanencia de todos os xornais que seguen existindo hoxe en día, mesmo cos seus mesmos propietarios, os propietarios que mantiñan unha liña editorial na ditadura non moi distinta, pero sí formalmente distinta a que pudieron manter despois. Debemos, as razóns deste cambio debemos miralos pois nunha xogada moi intelixente que levaron a cabo, unha asunción do modelo democrático interesada, unha sustitución das estruturas que sostiñan estes xornais, que maioritariamente eran locais. Pois unha vez que se produce esa reforma política, o que fan é sustituir os apoios previos que había na ditadura polos novos apoios que podían ser as novas corporacións municipais ou as diputacións ou a Xunta, a Asunción da Autonomía, finalmente. Neste escenario, calquera intento que houbo de crear un xornal galeguista, progresista en Galicia, nomeadamente o intento máis interesante ou máis importante, o Galicia, o proxecto do Galicia, que aínda está de actualidade 30 anos despois, fracasa. O proxecto do Galicia, con moitas eivas internas na súa conformación empresarial, e que deu lugar a un edificio, simplemente, e a moitas asambleas, fracasa por estes motivos. É dicir, os motivos principais seguramente debemos velo en erros internos do proxecto, pero tamén fracasa porque quen eran moitos dos seus promotores máis importantes, todo o que podemos considerar o galeguismo histórico,
Piñeiro e toda a xente que podía ter ao seu redor, sobre todo a partir tamén dun momento, seguindo a súa estrategia, en que se achegan as eleccións autonómicas, isto quizás é longo de contar, pero bueno, sobre todo a partir do momento en que García Sabel é nomeado delegado do goberno no ano 80, previo ás eleccións autonómicas, unha xogada de UCD, Piñeiro comeza a introducirse, Piñeiro García Sabel comeza a introducirse tamén na Voz de Galicia. Se se repasan a hemeroteca dese momento, obsérvase que como Piñeiro e García Sabel e os restos intelectuais galeguistas comezan cada vez a ter máis espazo dentro da Voz de Galicia. O que dicía dos espazos para espazos reservados que siga habendo, pois nese momento sí que tamén o sabía, e Piñeiro escribe longos artigos defendendo a súa posición na Voz de Galicia, en algún momento case monopoliza a sección de opinión, e dese xeito, pois a Voz de Galicia consegue, por un lado, dotarse simbólicamente dunha fasquía galeguista, igual que o puido ter nos seus inicios tamén, coa intervención de colaboradores próximos ao nacionalismo tanto no século XIX como nos anos 30, e a vez tamén asegúrase que o proxecto do Galicia, que era un proxecto interesante sobre todo por ser un proxecto para todo Galicia, para todo o país, non sae adiante. Hoxe en día a prensa nacionalista na rede goza dunha saúde que, mirando históricamente, non tivo ningún outro momento. Non só pola cantidade de medios que hai, podíamos nomealos e enumeralos, hai media dúcia, unha dúcia de medios que a distintas escalas ofrecen unha visión alternativa na rede, pero tamén na súa propia difusión. Se observan as cifras de lectores dos medios digitais en Galicia hoxe en día, a Voz evidentemente é o líder con diferencia, sobre todo porque arrastra a súa audiencia de papel á rede, pode estar en 100.000 usuarios diarios únicos, prácticamente non chega ali, pero Vieiro está en 22.000, por exemplo, está á altura do Faro de Vigo ou do Correo Gallego, mesmo creo que supera. E outros medios dentro do nacionalismo, como pode ser a Nosa Terra Digital ou Gaceta Nación, están en cifras que son moi inferiores, pero que postas en comparación co que pode ter o Diario de Ferrol ou el Progreso, o Diario de Pontevedra, as diferencias son moito menos importantes do que parecería, vendo as dimensións dunha empresa e doutra. Eu creo que aí está o futuro, e aí está a verdadeira oportunidade que ten o nacionalismo de crear un medio de comunicación ou medios de comunicación alternativos e de poder difundir a súa voz e a súa interpretación da realidade. Falo dun xornalismo escrito, pero tamén falo de outros medios, non? A rede multimedia, e a rede ofrece a posibilidade de crear radios ou televisións de moi baixo custe e con unha difusión que pode ser tan importante como radios ou televisións con estruturas moito máis fortes e moito máis consolidadas.